Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de agosto. Antes de empezar, bueno, quero explicar, dar a coñecer os portavoces e nas comisións xa coñeceches a Lucía, que é a secretaria que vai a facer as funcións. Espero que moito tempo, polo menos o tempo que ela queira, e nada, xa lle expliquei que somos un concello que ainda de vez en cando discutimos, sempre dentro dos cauces de normalidade, pero si aplicamos o ron a rajatabla. Aquí non hai un segundo de máis para os que de intervención. Bueno, empezamos entonces, se vos parece, co primeiro punto de orden do día, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van dos 2.330 ao 2.680, en total 351 decretos. O punto segundo é a aprobación do punto da acta correspondente ás preguntas da sesión ordinaria do 26/6/25. Se se acordan, no último pleno aprobamos unha parte da acta, e a outra non, porque había que transcribir que fallou a grabación nese momento. Entonces o que vamos a votar agora é esa parte que quedaba, que son as preguntas. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto terceiro, que é a aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do mes de xullo celebrado o 31/7/2025. Se non hai ninguna consideración, vamos a votar. Votos a favor? Unanimidade tamén, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é o suplemento de crédito 2/2025. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, Víctor Fernández. Moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, como todos vostedes saben, no pasado ano 2024 o Concello acordou a resolución do contrato das obras de construción do Centro Multifuncional de Lecer, Cultura e Promoción Económica no Villadoiro, dirixido a mocidade e a persoas en risco de exclusión social, motivado polo incumplimento contractual da empresa adxudicataria. Dicta actuación está financiando con fondos EDUSI e deste xeito a actuación non pudo ser rematada antes da data límite establecida 31/12/23. Seguindo as instruccións de peche para o eixo 12 do programa operativo pluriregional no que se embarca esta actuación, o Concello deberá ter rematadas as obras de construción do centro antes do 15 de febreiro do 2027, aos efectos de non perder os ingresos procedentes da certificación das obras feitas hasta ese momento, que ascenden a 505.347,18 euros, e ao mesmo tempo que a finais do 24 o Concello encargou a redacción dun novo proxecto para contemplar a construción deste centro multifuncional e procedeu a aprobar o novo proceso de licitación do contrato das obras. Neste momento o proceso de licitación atópase en fase de adxudicacións, sendo necesario dotar do crédito mediante a figura dun suplemento de crédito financiado cun préstamo para poder adxudicar o contrato e, por tanto, finalizar as obras. Polo tanto, que somete a aprobación de pleno, a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2 de 2025, do orzamento do exercicio 24, prorrogado por 25, mediante modalidade de suplemento de crédito, financiado a través dunha operación de endevedamento por un importe de 550.220,30 euros. Gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa, señora Feijóo. Bueno, bo día a todos e a todas, boa tarde e noite. A verdade é que hoxe pensei que estábamos ante un pleno económico, ou polo menos iso é o que se podía desprender dos puntos a tratar, porque a verdade é que no que levamos de legislatura parece que o económico é máis ben sinónimo de improvisación e de misterio. Pero, bueno, gracias a este punto, polo menos, imos coñecendo xa algunha cousiña máis da EDUSI, esa especie de caixa negra que levamos ano e medio intentando abrir e pola que seguimos esperando esa xuntanza explicativa prometida polo señor García e que aínda seguimos esperando, porque debe ser que, total, para que vai aclarar algo, se pode seguir eternizando a confusión, non? Pero, bueno, imos ao que realmente nos ocupa. Traen hoxe vostedes a este pleno a aprobación inicial da segunda modificación de crédito deste ano. E por qué? Pois nada máis e nada menos que pola súa incapacidade, unha vez máis, de facer o que calquera goberno medio serio debería facer, que é elaborar un orzamento. E como solucionan vostedes? Pois con outro parche económico, con un novo suplemento de crédito, pero esta vez
xa van un pouquiño máis alá e incluyen, ademais, unha operación de endevedamento, para que nos entendamos todos, un préstamo. Total, por que non? Ademais, é unha fórmula recollida na propia lei, e, ademais, cando se goberna a golpe de improvisación e de gasto, pois sempre nos queda o de tirar de crédito, non? Medio millón de euros que se suman pois, á conta dos que, ademais, pois, ni siquiera sabemos as condicións, non? Nin tipo de xuros, nin prazos, nin nada. E pretenden pois, que lle demos o noso apoio, así como quen acepta os termos e condicións en internet. Sí, aceptar, e despois, cando chega a factura, pois xa veremos, non? Total, pagamos todos e todas. Pero, como decía, un préstamo de 550.000 euros para rematar unha infraestructura que, se somos honestos, pois aínda non sabemos moi ben para que vai servir. Eso sí, o que xa sabemos seguro é que vai ter uns custes de mantemento e de uso. E vostedes pídennos, pois outra vez, que lle deamos o noso apoio, que sexamos, pois unha vez máis, cómplices da súa falla de xestión. Porque, facendo memoria, lembremos que este edificio primeiro proxectouse como a Casa da Mocidade, despois rebautizouse como edificio multifuncional, o mellor era porque sonaba máis moderno e así tamén servía de caixón desastre, e quen sabe, o mellor rematará pois, a este paso que vamos pois nun Airbnb. Pero miren, este edificio ven sendo como o seu goberno. Empezou con moitas promesas e cada día pois saenos un pouquiño máis caro. Un edificio que pasou de tres plantas e un custe de 973.777 euros a 2 plantas e un custe de 1.348.000 euros. A verdade, teño que recoñecer que son vostedes únicos facendo a dieta do ladrillo. Canto menos edificio, máis factura. Pero, bueno, aínda así, os seus trucos de maxia non rematan aí, senón que, ademais, non se deu construído este edificio. Solo se fixo un 40%, rescíndese o contrato á empresa, voltan a licitar o 60% restante e, sorpresa, con outro incremento. Licítase o remate deste 60% por 1.141.640 euros, máis os contratos menores que van aparecendo por conservación do dito edificio. Unha construción, lembremos, que aínda está xudicializada e a día de hoxe non sabemos nin a data do xuízo nin cal será o dictamen da sentenza. Pero vostedes, a pesar de todo isto, pois siguen pedindo fecega. Resumindo xa un pouquiño o tema, para non perder os cartos de Europa, veñan vostedes con outro suplemento de crédito, 1.100.000 euros, dos que a metade serán financiados cun crédito do cual, volvo a repetir, non sabemos as condicións. E para rematar un edificio do que tenemos que soportar un importante sobrecusto. E todo isto, pois que a interventora avisando de que imos a incumprir aínda máis a regra de gasto, de que seguimos aumentando a inestabilidade financiera e de que haberá que incluído nun plan de axuste. En definitiva, este goberno pois sigue endevedándonos, disparando custes, e que papel pretende que nos quede? O de aplaudir e pagar? Pois, mire, sentindo moito, aquí é onde acaba a nosa complicidade, porque xa lles digo, tenemos fe en moitas cousas, pero desde logo en que este goberno faga as cousas ben e mire pola ben da veciñanza, polo de agora xa lles digo que non. Moi ben, moitas gracias por parte do BNG. Señora Pampín. Moi boa noite a todos e a todas. Darlle a benvida a estas sesións plenarias á nova secretaria e desexarlle moita sorte nesta nova etapa. A min gustaríame facer unha breve cronoloxía. Xa dou unhas pinceladas a nosa compañeira Luisa. Era maio do 2019 cando o Concello asinaba ese convenio co Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia para ese concurso de ideas do Centro de Mocidade incluído no Plan Impulsa Ames financiado con fondos europeos FEDER. Así o anunciaba incluso nas redes sociais o alcalde Blas García, traballando para a construción do Centro da Mocidade do Miradoiro, que se acometará co financiamento do Plan Impulsames. Pero é certo, tal e como describía Luisa, que ao pouquiño tempo este Centro de Mocidade, que iba a incluir incluso as dependencias da extinta Ómix, pasou a chamarse Centro Multifuncional. Non foi por ser máis moderno o título, foi quizáis porque o Departamento de Mocidade non o levaba o Partido Socialista e, bueno, por ser un pouquiño coherente co seu proceder, no que dende o ano 2019 pois mantiveron sempre apartado tanto o persoal técnico como político deste centro do Milladoiro.
Despois, en novembro do ano 22, presentábase o proxecto no Milladoiro, adxudicause a empresa Citanías Obras e Servizos, a dirección facultativa tivo cambios, pasou de ser o estudio de arquitectura Tungo Arquitectos tras a solicitude desta empresa da resolución do contrato a asignarse a Estudio Técnico Gallego. Despois, esta empresa pedía a suspensión do contrato alegando a necesidade de modificar o proxecto. O proxecto sufreu 2 modificacións e, finalmente, en setembro do ano 2023, mediante decreto de alcaldía, aprobábase a modificación do contrato de obras de acordo co proxecto técnico modificado. Nese decreto tamén se levantaba a suspensión das obras, mantendo o prazo inicial, descontando o prazo de paralización e situando a finalización das obras no 8 de xaneiro do ano 24. Dende a oposición, solicitamos un pleno extraordinario en novembro do ano 2023 ante a falta de transparencia do Goberno e intuindo cal iba a ser o devir deste centro. Na Xunta de Goberno local do 21 de decembro do 23 iníciase ese expediente de imposición de penalidades á empresa Citanías á vista dos atrasos da obra e conclúe ca liquidación do contrato na Xunta do Goberno de abril do 24. O BNG, o 21 de febreiro do ano 2024, asinaba un acordo político co Partido Socialista no que se recollía textualmente dar continuidade aos proxectos e investimentos aprobados durante os anteriores mandatos no que ambos grupos políticos formaban parte do Goberno municipal. En particular, os relacionados co Plan Único Posplus da Deputación da Coruña, o Plan Ames Progresa e o Plan Impulsa Ames, como é o caso particular do Centro de Mocidade do Milladoiro. Este acordo político incumpriuse por parte do Partido Socialista en moitísimos dos seus puntos, incluindo o referente a este Centro de Mocidade do Milladoiro. A continuación, o Goberno do Partido Socialista plantexouse unha nova licitación que actualmente, lóxico, está parada pola falta de planificación e capacidade para sacar os orzamentos para o exercicio 2025. O tempo que nos leva dende esa nova licitación ata agora é un tempo que estivo marcado por moitísimo anuncio de prensa e moita venda de fume, sen trasladar ningún tipo de información á oposición, ou polo menos ao BNG. Mesmo sendo un proxecto tan importante, hoxe arriscanse a traelo a este pleno sin ningún tipo de negociación coa oposición. Moitas gracias. Co BNG. Por parte do Grupo Popular, señor... Boa noite a todas e a todos, tamén noraboa e benvida a nova secretaria municipal. En relación ao punto que ven hoxe a pleno, pois é un suplemento de crédito 2-2025, é o segundo suplemento de crédito que ven neste exercicio ao pleno, e neste caso pois estamos ante unha modificación orzamentaria cuantitativa porque se modifica o orzamento de ingresos, e tamén se modifica o orzamento de gastos. O orzamento de gastos hai no que modificar, como xa explicaron as miñas compañeiras de Espazo Común e do Bloque Nacionalista Galego, por 2 motivos. O primeiro deles é porque temos unha obra que está inacabada, unha obra que está certificada a 31 de decembro do ano 2023, un 40% de execución material realizada e un 60% restante. E o que acontece é que no orzamento municipal non hai crédito suficiente para finalizar a obra. Por eso, hai que aumentar tamén os ingresos. Aumentanse os ingresos, por unha parte, coa incorporación de remanentes que xa se fixo unha vez aprobada a liquidación orzamentaria no mes de maio deste ano, e tamén cunha operación de endebedamento bancario por un importe de 550.000 euros. Esta operación de endebedamento bancario, pois, lóxicamente, ten que seguir os trámites necesarios e procederase a súa licitación, como é lóxico, e iso é unha situación que nos preocupa. Preocúpanos ao Partido Popular, como sempre dixemos, co tema do centro multifuncional, pola procedencia dos fondos cos que executou o pouco que está executado. Do pouco que está executado, 500.000 euros, 505.000 euros, proceden de fondos europeos. E, como xa explicaron tamén as miñas compañeiras, no caso de que en febreiro do ano 2027 pois non este rematada esta obra, procederá o reembolso deste anticipo que recibimos da Unión Europea. En canto aos plazos, son uns plazos moi xustos, como é lóxico, porque durante 2 anos este goberno
porque isto é responsabilidade única deste goberno, porque no ano 23 está o goberno que estaba, non se pode botar culpas a ningún goberno anterior, non fixo absolutamente nada. En 2 anos de parálise absoluta non tratou de buscar o financiamento necesario para poder rematar a obra. Todos sabemos o procedimento judicial que hai en curso coa anterior adxudicataria para poder rematar a obra, pero o feito é que en 2 anos non se fixo nada, non se trouxo ningún suplemento para tratar de rematalo mediante financiamento bancario ou de outro xeito, e agora os plazos apremian e ten un grave risco esta operación pois de salir mal e de que quede un esqueleto no medio do milladoiro cunha importante débeda e cunha factura pendente para a Unión Europea. Por eso, como se pode prever, é unha situación que nos preocupa e é unha situación na cal o Partido Popular non pode apoiar. Moitas gracias. Muy bien, muchas gracias. Vice, señor Fernández. Sí, bueno, vamos a ver. Era máis que previsible realmente a argumentación que se vai por parte da oposición para opoñerse a este proxecto, que non é outra cousa que amosar durante todo este tempo unha preocupación por unha infraestructura que se entendía estratégica, que chegamos ao momento que chegamos agora por un incumplimento contractual da empresa adxudicataria, por certo, un incumplimento contractual respecto a unha licitación que se aprobou de setembro do 22 e con a adxudicación do contrato do 27 do 22, cando éramos un tripartito que funcionaba parte desa licitación e esa aprobación do contrato, a xente que era crítica, e porque o incumplimento sistemático da empresa adxudicataria non se pode solucionar, nin temos infraestructura hoxe. Ao longo de todo este tempo, o argumento sempre foi, a ese respecto tivemos un pleno extraordinario para ver o grado de execución de EDUSI, a preocupación transmitida por todos os grupos do procedimento que se iba a dar para rematar unha obra que se estimaba estratégica, non perder os fondos xa certificados e poder disfrutar desta infraestructura. Traemos aquí a solución feita a licitación pendente da adjudicación para facer a través dun procedimento regulado legalmente de despoñer os fondos económicos para executalo. E a oposición agora se opón. E a oposición se opón porque non queres que se faga o centro multifuncional. Non queres que se faga o centro multifuncional pois para achacar ao goberno que non se depón desa infraestructura. Non hai outro argumento porque hoxe resolves esta cuestión. Hoxe resolves esta cuestión. Podemos facer, sí, moitas cábalas, entrar na denominación que se lle fai ora, e a denominación que furgueira no proxecto de centro multifuncional, nunca houve outra. E a cronoloxía dos feitos son os que fan, que a empresa incumpiu sistemáticamente e por parte do goberno hubo que seguir os prazos establecidos legalmente para a resolución do contrato, leválo judicialmente e despois habilitar os créditos orzamentarios para poder facer esa execución. Queremos o centro multifuncional e non perder o medio millón de euros. Hoxe temos a solución. Despois non digan que é culpa do goberno, Hoxe temos a solución, porque que vai a ser o seguinte: non aprobar a modificación de crédito, devolvemos os cartos e dentro do ano que ven, ou 6 meses, se temos orzamentos, nos din que temos 1,5 millón para facer a obra. Menudo xestor, e se foi a vosa proposta, porque a proposta alternativa non sei a que. Esa situación nas que nos atopamos agora. O goberno intentou facer os seus deberes sempre en tempo e forma respecto dos problemas que houve a execución e a execución desta obra. Eu invito, me supoño que non o farían, a ler o informe do Consello Consultivo que se fixo Galicia respecto á resolución do contrato de aquí, de cal foi o procedimento levado a cabo por parte da empresa, que nunca executou ao longo dos 11 meses que tiña executado con prórroga sin prórroga o mínimo necesario para dentro dos 11 meses de execución facelo. Houve meses que executou o 0,11 da obra. O 0,11 da obra. Como iba a cumprir o prazo? Se non tiña máis mínimo interés. Eso é achacable ao goberno, simplemente que hai unha empresa que non cumpliu os seus criterios. E a cuestión é esa. É dicir, frente a un problema que levamos traballando aquí moitísimo tempo, donde que se fixe un pleno extraordinario e vostede traxeron este pleno múltiples preguntas interesándose polo estado de execución, e o goberno lle dixo que estaba traballando eso, primeiro, coa fase de licitación, segundo, coa habilitación dos créditos orzamentarios para executalo, o traguemos ahora e que non. Bueno, pues, dígame cal é a súa alternativa. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Mire, dende Espazo Común, dende logo non nos opoñemos a esa obra. Somos os primeiros interesados en que se remate. O que sí que nos opoñemos é a súa forma de proceder. Non poden vostedes seguir tapando a súa incompetencia con outro parche económico. Tiveron vostedes moito tempo, tiveron 2 anos para arranxar este tema, e tuveron moitas solucións á man. Poideron vostedes haber traído uns orzamentos, poideron haber usado vostedes remanente da Caixa de Tesorería, pero non, preferiron estar gastando a mans cheas en outras cousas que pouco ou nada nos beneficio
e traer agora pois, un crédito, unha operación de endeudamento, o máis cómodo que se pode facer. E despois, ainda por encima, a culpa ven sendo da oposición se non llo aproban, porque, que malos somos, se votamos en contra, que o que non queremos é rematar o centro multifuncional. O que queremos é un goberno que traballe, pero que traballe de cara a xente, mirando pola xente, e facendo as cousas como se teñen que facer. Se vostedes fixeran o seu traballo a tempo e o fixeran ben, pois hoxe non estaríamos nesta tesitura, nin teríamos que ter por encima da mesa a aprobación dun crédito en endebedarnos, que a débeda non é mala. Ter un concello que teña débeda non é malo, pero houve múltiples solucións e houve outras formas de facelo. Incluso teñen outra forma de facelo. Teñen vostedes plazo para rematar, ou temos o Concello plazo para rematar esta obra ata dentro dun ano e medio, máis ou menos. Póñanse a traballar, estamos en setiembre. Fagan vostedes un borrador de orzamento, presenten a oposición, negocien ca oposición, e despois, cando teñan vostedes un orzamento, collan, veñan e volvemos a falar. Pero, dende logo, vir a decirnos que é a única solución e vostedes son moi malos e non queren rematar o centro multifuncional, queren que se perdan os cartos se non votan a favor deste crédito, sinceramente non nos parece ni moito menos razonable. Moitas gracias, señora Pampín. Bueno, xa se comentou aquí, este préstamo por un importe superior ao medio millón de euros, o di a interventora no seu informe, porá en perigo o cumprimento da estabilidade orzamentaria do Concello. Os prazos establecidos representan tamén un gran risco e tal como recollen os informes no caso de non finalizar a edificación nin executar actuacións dentro das instalacións antes do 15 de febreiro do ano 2027, o Concello deberá reintegrar o importe xa recibido. É dicir, para que todo o mundo entenda, corremos o risco de, por un lado, ter que devolver medio millón de euros á Unión Europea a vez que temos que pagar outro medio millón máis os xuros correspondentes do préstamo solicitado. Todo isto a maiores dos sobrecustos que xa se foron acumulando dende o nacemento deste proxecto. O apuntaba antes a compañeira Luísa, tamén hai que contemplar, lóxicamente, as posibles consecuencias económicas no caso de que o resultado do proceso xudicial, que agora mesmo está aberto, non sexa favorable para o Concello. Dende o BNG temos claro que é necesario acabar este centro multifuncional o antes posible. Co que non concordamos en absoluto é co xeito que escolle este goberno para facelo. A nosa folla de ruta sería outra totalmente diferente. Pero unha vez máis, o goberno do Partido Socialista en minoría non quixo sentarse a estudar coa oposición, ou repito, polo menos co BNG, cal podería ser a fórmula máis axeitada tendo en conta as condicións económicas nas que se atopa o Concello. E nós, ademais, na comisión informativa, a nosa compañeira Rosalía pediu explicacións que non foron resoltas e entendemos que as comisións están para iso e non lo din moitas veces. Por un lado, pedíamos que se nos especificaran as posibles condicións dese préstamo que entendemos deberan de figurar nalgún estudio previo e tamén solicitamos, solicitamos que a concelleira nos aclarara se este goberno, antes de que remate o exercicio, vai a tocar o remanente da Caixa de Tesourería. Tampouco respondeu. Nos agradecería que a ver hoxe se o portavoz, o señor Víctor Fernández, nos pode respostar a esta pregunta. Grazas. Moitas gracias, señor Beiroa. Bueno, boa noite outra vez. Efectivamente, o problema aquí ninguén está en contra do centro multifuncional, todo o contrario. A única cuestión relativa ao centro multifuncional que veu a este pleno foron dúas cuestións. En primeira delas, a participación nos fondos EDUSI, aínda non sendo competencia plenaria, o alcalde decidiu non someter a pleno. E aí iba ese proxecto do centro multifuncional. E aprobouse por unanimidade de todos os grupos que compoñían a corporación do mandato anterior. Por lo tanto, que hai algún grupo, ou neste caso por alusións ao Partido Popular, que estamos en contra do centro multifuncional, todo o contrario. A segunda cuestión que veu a este pleno en relación ao centro multifuncional foi un pleno extraordinario en novembro do ano 2023 pedindo información de novembro do ano 2023, é dicir, fai case 2 anos, pedindo información de que iba a pasar co centro multifuncional e cales eran as opcións de rematalo en prazo.
Tamén por parte do Partido Popular levase preguntado en diversas ocasións acerca deste asunto, obtendo o silencio por resposta. Como decía, atopámonos a finais de novembro do 23, agora en setembro do 2025, 2 anos despois. Fai 6 meses, tamén en marzo deste ano, adxudicaron sin ter crédito orzamentario, por eso quedou en suspenso o proceso de adxudicación a obra. Que ocorre? O goberno ten a prioridade de vender fume sin ter as cousas feitas, sin ter os deberes feitos, e por eso temos que vir todo agora ás presas. Agora aprobamos un suplemento de crédito, supostamente, si sale aprobado, que dubido, e será cando se teña que adxudicar. Pero o goberno preferiu primeiro adxudicar a obra sin ter os cartos e despois buscar os cartos. E iso é co que está en contra o Partido Popular. Por eso adiantar a nosa abstención. Moi ben, moitas gracias por parte do señor Fernández. Sí, o que decía en principio a minha intervención, sorprendente. Non fixeron nada en 2 anos, se nos di, pero resulta que temos 1 ano e medio todavía. Hai tempo. É o que nos acaban de decir agora por parte do Grupo Espacio Común. Teñen tempo, non fixeron nada en 2 anos, bueno, non fixemos, pero bueno, ahora que traemos aquí, como decía, para solucionar ahora parece ser que xa non tanta presa, porque ainda temos 1 ano e medio. Entón, unha cousa, ou fixemos mal, ou non estamos facendo mal, que ainda temos tempo. Temos para facer, entón, ainda temos tempo para facer, non é de tanto problema. Pero xa digo, faise mediante o proceso establecido na lei do texto refundido de facendas locais para ese tipo de situacións. Situacións que requieren unha situación extraordinaria, como esta, se se acredita por parte dos informes técnicos de Secretaría de Intervención, para solventar e garantizar que non só está executada a obra en tempo e forma, sino desenvoltas todas aquelas actividades que teñen que estar para febreiro do 27. Todo iso que pode solventar agora para que dé tempo. Dinos, como vai a ser o crédito? Home, se non se aproba o crédito, non vamos a facer primeiro a licitación do crédito se non o temos aprobado. Digo eu. Por iso non se tan as condicións aquí. Se establece un instrumento legal que se vai a facer, lóxicamente, os partes servicios técnicos farán aquela licitación máis beneficiosa para os intereses do Concello. Non pode ser de outra maneira, e farece así, pero digo, faise a través dun procedimento establecido legalmente, especificamente, para este tipo de situacións. E diso non se debate, que se van os orzamentos, que se non vai os orzamentos. Por ter o BNG, outra folla de ruta, sempre hai outras follas de rutas, nos fan outras alternativas, responsabilidade, pero a folla de ruta deles non a perden nunca. Creo que cando non se licitou a Smart City, non había os paneis estes digitais, nin a rede wifi, nin a tarxeta cidadá, para aquela non se sabía a folla de ruta non, porque polo pronto nin emprego só hubo. Para isto sí que ten que habelo. Isto sí que ten que haber, parece ser, esos procedimentos sí que ten que haber. E a cuestión é esa, si somos quen de, con todas as decisiones que chegamos aquí, ser quen de dar unha solución a este problema ou volver a diálogo cando non vamos a saber cal é. Esa é a cuestión. Bueno, moi ben, moitas gracias. A min, xa que é un tema tremendamente importante no uso que me confere o RON, quería facer unha pequena intervención, unha pequena aclaración. Está claro, nós non somos perfectos, somos humanos e nos equivocamos. Eu xa me gustaría ser infalible como son algunhas de vostedes. Eu asumo que non o son, non son infalible. De todas formas, a min o que non me gusta é que se lle dé a volta á tortilla ás veces, ou se lle dé a volta aos feitos, incluso aquí se falaba fai pouco de maxia. Aquí parece que hai concelleiras que a maxia fana de tal maneira que desaparecen dunha parte da historia deste Concello. Aquí hai concelleiras que participaron en todas as decisións sobre este centro multifuncional, de cando se aprobou o proxecto de 3 alturas con 900.000 euros, de cando despois houve que baixalo a 2 con 1 millón e pico máis, participaron, eran concelleiras de goberno, ademais, e participaron en todo eso. Aí agora parece que daquela etapa da historia non estaban. Apareceron agora aquí, puxáronos aquí, e agora dedicámonos a xulgar todo o malo que fan os meus compañeiros ou os meus seus compañeiros. E si formaban parte da historia. A portavoz do Espazo Común formou parte desa historia e decideu e asumeu esas decisións igual. Aquí, se fala de que este goberno, o centro multifuncional, que vamos con atraso no tempo, eu podo dicir que o que penso sinceramente é que hai concelleiros e concelleiras nesta corporación que o que queren é que non se faga. Porque lle ven mellor políticamente vender iso. O que lle ven ben é dicir, mira, que malos son
que non fixeron, non foron capaces de rematalo. É o que lle gusta, non só neste caso, en moitos máis. Aquí somos capaces de chegar e dicir que defendemos a vivenda pública, pero cando temos unhas parcelas para cederlle á Xunta, por exemplo, aí queren poñer un pabellón polideportivo ou queren poñer un complexo deportivo, nas mesmas parcelas que están destinadas a vivenda pública. Cal é o resumen? Que o que non queren é que se faga nada. Porque canto peor lle vai ao Concello, mellor pensan que lle vai a ir a eles, e iso non é así. Este centro multifuncional se vai a rematar, claro que sí, se vai a facer. E se vai a facer dunha maneira normal, da única maneira posible que se podía facer agora mesmo, que é pedindo un crédito. Porque tamén lle digo, sabe por que licitamos antes? Se licitamos a principios de ano, sacamos a licitación para non perder os 600.000 euros que tiñamos do remanente, porque este xa había remanente. E se non licitáramos daquela, os 600.000 euros do remanente non se podían executar, trasladar aquí. Por eso pedimos 500.000 euros, porque a maiores de rematar o centro multifuncional, o que se vai a facer é urbanizar toda a mazán que hai aí, todo ese entorno. Que me imagino que xa o saben, porque seguramente viron o proxecto e saben perfectamente que vai todo para aí. Este centro multifuncional é moi importante e ustedes participaron en reunións, claro que sí. Claro que sí, porque este centro multifuncional está dedicado a algo moi concreto, que é para axudar a aquelas persoas, axudar, formalas, que teñen difícil accesibilidade ao emprego. E o saben perfectamente e participaron. Os departamentos que dirixían a señora Feijóo e a señora Pampín participaron. Participaron, sí, nos cursos que se fixeron, sí. Ustedes, cando estaban no goberno, recórdense que mediante a DUSI se deron uns cursos para parados, para persoas maiores, e participaron os seus departamentos. Sí, eu sei que agora, eso, queren facer máis. Borremos unha parte da historia, donde nós non temos nada que ver con isto, pero despois sí, xa yo digo, cando este terminado o centro multifuncional, vou a saber ás dúas sacando fotos ali, xa verán, facendo vídeos, como fixeron, xa, nalgún momento, facendo vídeos diante, as vou a ver ás dúas, e de recordar na inauguración, xa verán. Bueno, usted igual non vai, porque como non sualira nada últimamente, os temas do Concello, perdón, isto no uso da palabra, como non lle interesan as cousas do Concello, non vai a nada, pero seguramente lle aposto algo que a señora Pampín vai a estar ali, presente ademais. Seguro que sí. E vou a invitar eu, ademais, personalmente. Eu, cando falan ustedes non os interrompo. Teñan un pouquiño de educación, por favor. E aceptemos o ron. E se falaba dos xuros. Claro, como vamos a dicirlle canto vai a valer o préstamo? Se o que estamos aprobando non é o crédito, se estamos aprobando algo totalmente distinto. Cando veña o crédito, xa sabrán, cando se licite, cando se saca o concurso, xa verán os intereses dese crédito, canto nos sale a pagar, xa verán. Pero primeiro, o primeiro paso é isto. E agora vamos a ver aquí quen realmente ten interés e quere, de verdade, que se remate o centro multifuncional e que non quere que se faga. Iso é a realidade. Agora vamos a ver aquí. Procedemos á votación. Votos a favor? Perdón, votos a favor? Eu tamén pido a palabra por alusións. As alusións do naseu. Cando se empeza a votación non se pode parar. Votos a favor? Grupo Socialista? En contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto... Ahora que remataron as votacións, pido palabra por alusións, por favor. Alusións en que se sinta aludida usted, dentro do RON. Pero dígame dentro do que artigo do RON se sinta aludida. Dentro do artigo do RON, onde dice que se hai algunha persoa dos que están falando se refiren a outra persoa e esa persoa se sinta agraviada, que pode pedir a palabra por alusións. E pido a palabra por alusións. Eu interpreto que non ten por que sentirse agraviada, igual que cando vostede nos ataca a nós, pois tampouco non nos sentimos agraviados, sino que forma parte do debate político. O que pasa é que decir que non asisto a nada cando sabe que eu teño que traballar porque non teño dedicación por parte do Concello, como teñen outros membros deste Concello, deste Goberno e desta oposición, me parece que faltarme ao respeto e faltar ao respeto aos votantes de Espazo Común. Gracias. Si quere, eu creo que hai un reglamento para cumplir. Seamos educados, teñamos respeto, por favor. Porque aquí non pode vir calquera a dicir o que quere. Cumpla usted primeiro. Rematamos as intervencións. Pasamos ao segundo punto. No artigo 42 fala de xuizos de valor sobre unha persoa e é o que vostede realizou sobre a miña persoa e eu pido a palabra. Non lle vou a dar porque vamos ao punto quinto. Eu non fixe ningún xuizo de valor, simplemente fixe unha valoración política. Punto quinto, transferencia de crédito. Se refireu a miña persoa.
E a miña persoa como concelleira, si o fixo. Si o fixo. Si o fixo. Polo menos recoñeza que o fixo. Si emiteu un xuízo de valor sobre a miña persoa como concelleira. Si que o fixo. Punto quinto, transferencia de crédito 6/2025. Ten a palabra a concelleira Susana Señorís. Bueno, boa tarde, noite a todos e a todas. Hoxe traemos a pleno o expediente de transferencia de crédito 6/2025 do orzamento do exercicio 2024 e prorrogado para 2025. Polos distintos servizos nos comunican a necesidade de afrontar determinados gastos antes de que remate este ano 2025. Estes gastos financiaránse con crédito que non está previsto para este ano. Os gastos referidos son unha dotación adicional para actividades culturais. Como ben saben, durante o presente exercicio o Concello asumiu a organización das festas patronais nas localidades de Milladoira e Bertamiráns, o que supuxo un incremento significativo no gasto destinado a este tipo de eventos. Esta circunstancia fai necesaria dotar de crédito adicional na área de cultura co fin de garantir a viabilidade do conxunto das actividades culturais previstas no orzamento anual. O obxectivo é evitar que o financiamento destas festas comprometa o desenvolvemento de outros programas culturais municipais, asegurando así unha oferta cultural equilibrada e accesible ao conxunto da cidadanía. O servizo de monitoraxe nos comedores escolares, o incremento do número de monitores necesarios para atender dos usuarios con necesidades educativas especiais, fai necesario incrementar o crédito destinado ao contrato deste servizo co fin de garantir unha atención adecuada e adaptada ás súas necesidades. Reparación do equipo de son e megafonía do pabillón polideportivo municipal de Bertamiráns. O pabillón polideportivo municipal de Bertamiráns conta cun sistema de son e megafonía que presenta deficiencias no seu funcionamento, o que dificulta o desenvolvemento axeitado de actividades deportivas. A reparación deste equipamento resulta necesaria para garantir unha comunicación eficaz durante o uso das instalacións e cumprir cos requisitos mínimos de seguridade e asegurar a correcto desenvolvemento das actividades programadas. Reparación do campo de fútbol de Milladoiro. O campo de fútbol de Milladoiro presenta deficiencias no seu estado actual derivadas do uso continuado e desgaste das instalacións. Estas deficiencias comprometen a seguridade das persoas usuarias e o correcto emprego por parte do nivel federado como amateur. Por este motivo, resulta necesario acometer varias actuacións e reparacións precisas co obxectivo de garantir a súa funcionalidade. O importe destes gastos fai un total de 150.247,16. As aplicacións que ceden crédito para dotar as anteriores en merma no servicio corresponden ao aforro polo mantemento da edar de Calo Milladoiro, con un importe de 110.000 euros. O importe correspondente ao contrato de mantemento da estación depuradora de augas residuais EDAR de Calo Milladoiro, incluído no orzamento prorrogado, non será executado neste exercicio. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, antes de empezar a debatir o punto que nos toca, simplemente quero aclarar unha cousa. Se non podo asistir e non asisto a moitos dos actos do Concello, non é porque non queira, simplemente porque eu teño que traballar para vivir, non como outros membros, tanto do goberno como da oposición, que teñen unha dedicación, cousa que eu non teño. E non vou porque non queira, sino porque non podo. Aclarado isto, pois vamos co punto que nos toca. Neste punto, pois, novo turno para outro dos seus parches económicos, unha transferencia de crédito por un importe de 150.247,16 euros. A cifra de por sí, pois, xa merece un respeto. Pero quizáis o máis interesante deste punto xa non é a cantidade, sino a explicación que nos dan. Como ben comentou a concelleira, pois estes 150.247,16 euros son cartos que necesitan varios departamentos para poder rematar o exercicio. É dicir, hai que quitar dunhas partidas para tapar os buratos de outras. Vamos, o que ven sendo o xogo da manta curta de toda a vida. Si tapas a cabeza, pois quedanche fora os pés. E todo isto por unha razón ben sinxela, porque vostedes non fixeron os deberes a tempo e seguimos sin orzamento. Pero vexamos un pouquiño detalle, non? Desos 150.000 euros, 40.669,56 pois van para reforzar o servicio de monitorado dos comedores escolares debido ao incremento de nenos e nenas con necesidades especiais. Neste punto, a verdade é que non teño nada que dicir, ao contrario, é unha obriga e, ademais, creemos que é necesario. Despois están os 12.978,81 para reparar o equipo de son do pabillón de Bertamiráns
e os 18.148,79 para reparar o campo de fútbol de Milladoiro. Tamén nos parece correcto, como sempre dixemos, o deporte e saúde e as instalacións pois hai que mantelas. E ata aquí, quitando a salvedade da falta de planificación, pois todo podería ser pasable. Pero bueno, agora chegamos ao punto estrela. 78.650 euros máis para festas. Sí, para festas, tal e como ademais ben refletido nos informes, porque resulta que como o Concello asumiu as festas patronais do Milladoiro de Bertamiráns, gastou máis do previsto e agora vese comprometida a programación cultural do resto do ano. Pero o mellor de todo é que nesa partida xa había orzamentados 152.000 euros que son obrigas recoñecidas o ano pasado. Ano no que ademais tamén se colaborou dentro do Concello coas festas patronais de Milladoiro de Bertamiráns. Entón, a pregunta case que cae sola. Canto custaron realmente as festas este ano? Porque, ademais, que eu lembre, o Milladoiro de Bertamiráns sempre tuveron boas festas. Festas organizadas, como no resto das parroquias do Concello, con moito traballo, por certo, polas comisións de festas, polos veciños e as veciñas. E visto isto, nos preguntámonos, que é o que mudou? Agora todo é a conta do Concello? Houbo comisión de festas este ano ou non a houbo? E se a houbo, que aportaron estas comisións? A verdade é que chegar a este punto, e ademais despois do punto anterior, xa non é un problema económico, e que isto xa máis ben é un esperpento político. Temos que pedir préstamos de máis de medio millón de euros para rematar o Centro Multifuncional do Milladoiro. Temos que falar de plans de axustes, de incumprimentos da regla de gasto, de subir servicios, de ver as rúas rotas, de usar remanente para amortización de débeda. Pero, eso sí, para orquestas, verbenas, que non falte, non vai a ser. Presumimos de responsabilidade e despois derrochamos case 80.000 euros a maiores en festas. Isto, perdóneme que lle diga, pero non é gobernar. Isto é derrochar e improvisar. Isto é facer as contas a súa maneira. Hoxe festa e mañán xa veremos quen paga. Porque parece que a súa única preocupación é que, aínda que as contas non cadren, que as festas saian ben, porque total, olle, cando chega a factura, xa pagan os veciños, porque do seu peto non san. E mire, dixo vostede un día, e non hai moito, falando de gastos que non nos parecían axeitados, que son diferentes formas de gobernar. E ten toda a razón. A súa xa se vea que é gastar sin rumbo, subir servicios, pedir préstamos, ir a un plan de axuste, e primeiro os servicios, despois as necesidades. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra, señora Seijas. Ola, boa tarde, noite a todos e a todas. E, bueno, tamén me sumo a benvida á nova secretaria, que espero que a súa etapa en AME sea boa. Ben, pois, xa como comentou a miña compañera Espazo Común, pois chegamos a un punto que é un exemplo máis da situación na que está AMES. En setembro seguimos sen contar cun orzamento propio e temos prorrogado o do 2024. E todos e todas sabemos que non ter orzamento ten consecuencias. Cando non hai orzamento aprobado, non hai planificación económica clara. No seu lugar, o que temos son continuas transferencias de crédito, auténticos remendos improvisados que amosan a incapacidade do Goberno para presentar e negociar unhas contas municipais serias. É certo que nesta transferencia atopamos cuestións necesarias ás que hai que dar cobertura, como é o reforzo do servicio de monitoraxe dos comedores escolares, a reparación da megafonía do pabillón de Bertamiráns ou a reparación do campo de fútbol de Milladoiro, que, pois, efectivamente, puderon ser imprevisibles e que non estaban dotadas no orzamento do ano pasado. Ata aquí non teño nada que obxetar. Pero quero determe nunha cuestión que revela a falta de previsión, planificación e xestión. A partida destinada ás festas. Vostedes aprobaron uns orzamentos no 2024 na que xa se dotaba unha partida con maior cantidade que en anteriores anos para as festas, como dixo a compañeira, de 152.000 euros. Pois ben, este ano, cando comenzaron o 2025, sabían que tiñan para estas festas esta cantidade, pero que decidiron facer vostedes? Pois gastar 78.650 euros de máis, é dicir, un sobrecusto de 52,43%. E aquí pregúntome, como fixe na comisión, como é posible este desfase cando vostedes sabían perfectamente cal era o presuposto que tiñan? Espero que hoxe non lo aclare mellor que na comisión. E, de feito, eu fixen unha labor que foi poñerme en contacto cas comisións do rural e preguntarlle cal era o seu modus operandi para contratar as festas. Eles saben que teñen un orzamento X, chegan ao representante co que fan as festas e dinlle, temos estes cartos, e adaptan as orquestas e os grupos a eses cartos. Efectivamente, gustaríalles tamén traer as mellores orquestas do panorama galego, pero ás veces non poden porque os cartos non chegan.
Ademais, tamén en comisión preguntei expresamente que parte destes cartos se destinaba ao programa Música nas Parroquias e cal ás festas de Milladoiro e Bertamiráns. Non se me soubo indicar. Do mesmo xeito, o pasado 4 de setembro presentei por rexistro unha solicitude para que se me remitisen as facturas cargadas a esta partida, o obxectivo de poder defender este pleno con toda a información. A día de hoxe, que se cumplen os 5 días hábiles, sigo sen ter información, pero bueno, como dixo o alcalde que aquí o ROM se cumple sempre, supoño que antes das 12 da noite me chegará esa información. E, bueno, gustaríame que hoxe mo aclararan aquí tamén, se poden, cal é, como dixen, a cantidade que se destinou a música das parroquias e cal as festas de Milladoiro e Bertamiráns. E volvendo ao fondo da cuestión, vostedes piden que aprobemos esta transferencia advertindo que de non facelo a programación cultural do outono e inverno quedaría comprometida, pero a realidade é que pola súa falta de planificación cabe a posibilidade de que os veciños e as veciñas non poidan disfrutar da programación cultural que soe haber no noso concello. E aínda quedo a engadir unha reflexión máis. No punto anterior estábamos debatindo que fai falta endebedar en $500.000 ao concello porque non hai recursos propios para facelo, pero parece ser que para gastar de máis case 79.000 € nas festas sí que temos recursos. E, sen embargo, como dixen, cando falamos de festas non hai problema, porque aquí a chequera do Departamento de Cultura non ten límite absolutamente ningún. E agora vou facer unha puntualización. Eu quero aclarar que son a primeira que considero que as festas son necesarias e que lle dan vida tanto aos povos como ao rural. Pero tamén penso que a xestión económica ten que ser responsable, e máis cando estamos xogando cos cartos das veciñas e dos veciños, porque non son os nosos cartos, son os das veciñas e os veciños. E gastar máis dun 52% por riba do que tiñamos orzamentado demostra que o Concelleiro de Cultura non ten respeto pola xestión económica dos recursos. E, bueno, como dixen, continuarei na segunda intervención. Moi boa tarde, noite a todos. Bueno, eu súmome a benvida, señora secretaria, espero que teña moi bo traballo e teña moi boa sorte no seu desempeño. Ben, creo que quedou claro que é unha transferencia de crédito. Tamén as transferencias de crédito é unha figura que legalmente está recollida tamén cando estamos a falar de orzamentos prorrogados e se dan unha serie de requisitos que serán neste caso como testigo ao feito de que hai informes favorables que así o din. Como ben se dixo aquí tamén, é unha transferencia que coller cartos dunha partida para destinalos a outras, entre outras cuestións, actuacións reiteradamente demandadas, como é o arranxo do campo de fútbol de Milladoiro, o arranxo do sistema de megafonía do pabillón de Bertamiráns, ou unha obriga que temos como consecuencia de aumentar os nenos con necesidades especiais, lógicamente, hai que aumentar os monitores. Pero como tamén se dixo aquí, chama moitísimo a atención que a maior parte desta transferencia de crédito vai destinada a suplementar unha partida de 150.000 € de cultura que xa tiñamos, co cal estamos a falar dunha partida total a día de hoxe de 230.000 €, como consecuencia de ter pagado as festas. Entón, neste contexto económico do que estamos a falar todos, é dicir, estamos a falar de que non temos orzamentos, dunha falta de planificación evidente, estamos a falar de que o remanente de tesourería pasou de 8 millóns a estar casi esgotado, estamos nun contexto nos que estamos subindo as escolas deportivas, estamos subindo os comedores, hoxe traemos aquí unha petición de crédito de máis de €500.000 para rematar o centro multifuncional, para non perder os cartos antes do 27 de febrero do 2027. Pois, en este contexto económico cabe preguntarse se alongar as festas, aumentar en miles de euros o gasto que ao final saen dos petos dos veciños, pois realmente é unha prioridade ou pode considerarse unha boa xestión económica nos momentos nos que está a atravesar o Concello, que xa levamos moitísimos plenos falando do paupérrimo estado económico que temos. Nós consideramos que non nin é unha prioridade, nin é unha boa forma de xestión económica o que estamos hoxe aquí a aprobar, sobre todo porque tampouco sabemos efectivamente como aquí se dixo que pasou exactamente, o sea, porque unha partida que xa tiñamos de 150.000 €, que debería haber unha planificación con respecto a este gasto, agora temos que verla incrementada en 80.000 €. Entón, dende ese punto de vista, amosar o noso rexeitamento completamente a esta forma de facer política, sobre todo de política económica, pero nos atopamos con un pequeno inconveniente, que nós non podemos votar en contra desta transferencia de créditos. Por qué? Porque o resultado práctico é que veciños que pediron cousas moi importantes como o arranxo do campo de fútbol
o arranxo do sistema de megafonía do pabellón de Bertamiráns, pois se votamos en contra corren o risco de que isto non saia adiante. Entón, por responsabilidade de política, lóxicamente, imos a absternos nesta votación, pero deixando ben claro que estamos totalmente en contra de como se están a facer as cousas dende o punto de vista económico. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a Consello a palabra a señora e señores. Bueno, quedeime antes na parte que iban a ser as contas das que se iba a transferir crédito para estas actuacións. Estaba no aforro polo mantemento da Darre de Calo Milladoiro por un importe de 110.000 euros e, como ben saben, amortizamos deuda, polo cual temos un aforro derivado desa amortización anticipada. Por un lado temos 30.000 euros, 247,16 e por outro lado 10.000 euros. Dicir que esta modificación non afecta nin compromete as regras fiscais e ten informes favorables por parte da interventora municipal. Con respecto ás cuestións plantexadas por parte de dona Rosalía Seijas, dicirlle que mañán lle remitirei as facturas, dareille contestación ao escrito que vostede presentou, e o ano pasado efectivamente había dotado na partida para as festas de 152.000 euros, 24.000 eran para parroquias e o resto pois era para as festas. Estamos falando de sobre uns 70.000 euros, máis ou menos. Como lles preocupa tanto o tema das transferencias, dos suplementos e sobre todo que non temos un orzamento vixente que temos prorrogado 2024, todos formaron parte de corporacións anteriores e había transferencias de crédito e suplementos de crédito. Gracias. Moi ben, abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Volvemos a insistir en que non estamos de acordo ni nos parece ben como se están xestionando os cartos dos veciños e das veciñas. Como decía antes, vemos que se está a gastar sin rumbo, se están a subir servicios, estamos a pedir préstamos, estamos aí a piques de ir a un plan de axuste para nós as prioridades lóxicamente son outras. Primeiro as prioridades serían os servicios e despois as necesidades e despois se sobrara algo, pois entonces sí, están ben as festas. E como comentou o compañeiro do Partido Popular, e dixen tamén na miña primeira intervención, as outras dúas cousas, tanto as de deportes como a transferencia para comedores escolares, estamos totalmente de acordo, nos parece perfecto. Na única que estamos en desacordo é por nesta transferencia de crédito, neste gasto que se fixo a maiores dende a área de cultura, pero por responsabilidade vamos a favorecer que se aprobe esta transferencia de crédito con o noso voto de abstención, sempre e cando tendo en conta que non estamos de acordo en como se está xestionando os cartos dos veciños e das veciñas, pero, ante todo, as prioridades que son o monitorado de comedores escolares e os arranxos das infraestructuras que temos no propio Concello. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, volvo a reiterar a miña pregunta de que me gustaría que explicasen a que se debe o sobrecusto respecto do ano pasado. Eu nada, simplemente quero rematar cunha reflexión que, mire, o sobrecusto que vostedes tuveron na festa é máis que todo o orzamento que hai para as bibliotecas municipais, é máis do que temos previsto en cultura para as subvencións que se lle dan ás asociacións do noso Concello. E o custo total das festas de Ames é máis do que temos para alcantarillado neste Concello, é dicir, donde hoxe hai núcleos que a día de hoxe non teñen un servicio básico, vostedes gastan máis en festas. E como me sobra tempo, en virtude do artigo 41.2 do ROM, cedolle a palabra a miña compañeira Escarlata. Como lle quería decir antes, aludiu a miña persoa e sabe vostede perfectamente, e non consinto que lle minta a xente, que a nosa participación, ou a miña concretamente, dentro da EDUSI foi moi escasa ou máis ben nula. Si asistiron esos cursos, efectivamente, e o persoal asistiu, pero sabe perfectamente que xa estando de alcalde o señor Miñones, a EDUSI, como dixo a miña compañeira Luisa, que tamén estaba aí, era como unha caixiña do tesouro a que non deixaban vostedes arrimarse. De acordo? Así que non falte a verdade, porque iso foi así. E, por suposto, que irei á presentación do Centro Multifuncional. O gallá se faga en tempo e prazo e non lle haya que devolver diñeiro a Europa. O gallá, porque é o que queremos, que saia adiante. Por eso facilitamos tamén coa nosa abstención. E tampouco lle permito que diga que nós non queremos que se acabe, porque sí queremos que se acabe. E, por último, vou aproveitar estes 24 segundos para decirlle que lle rogo que cando no seu tempo a maiores que sempre ten, por ser o alcalde, cando aluda
as persoas, cumpra co artigo 42 do RON, sexa valente e deixelle falar as persoas que alude. Sexa valente, igual que o é para emitir xuizos de valor. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira, señoras e señorís. Nada máis, moi ben, procedemos á votación. Votos a favor do punto. Grupo Socialista, abstencións. O resto dos grupos, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos. Grupo Popular. Señora Feijóo. Pois este é un rogo que nos trasladan os veciños e veciñas da urbanización de Agro do Muiño. Debido a que a recollida de lixo na urbanización non se fai a diario, piden si é posible que se coloquen unhas barreiras en torno aos contenedores e que se aumente e se extrema a limpeza nas beiras rúas, xa que se algunha bolsa cae e rompe, queda esparcido todo o contido pola rúa cos problemas que iso acarrexa. Comentarlle que, ademais, esta semana unha mascota dunha veciña tivo que ser ingresada xa que se rompeu unha bolsa de basura, o contido ca calor aínda apodeceu máis, o que causou que esa mascota se intoxicase, que este grave no veterinario. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Moi boa noite. O meu rogo é que se repare o sinal de stop que está na estrada principal de Lapido antes da ponte do río Sar. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, o meu rogo é que se dé cumplimento ao acordo plenario e se arregue o monolito dos Omillos de Moimorto que está na rotonda de Aldea Nova, mas hai un foco ali que tamén está mal estado, entón que se arranxe. Moitas gracias. Señor Espinosa. Boa noite a todos e a todas, benvida secretaria. Rogamos que se dé o mantemento necesario aos parques infantís e instalacións deportivas ao aire libre do Concello, pois adoecen dunha alarmante falta de mantemento. Xa reusemos hai máis dun ano a pleno o estado da pista de pádel da Aldea Nova. A veciñanza falanos ademais do parque infantil de Ameixenda, a pista de baloncesto de Covas e as pistas de fútbol do Milladoiro, onde está o pilón. Sei que caeu na portería, levarona e non se volveu saber da portería. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. O meu rogo é para a Concelleira de Deportes, de novo sobre o Biguán. Eu rogo que se revise o incumprimento por parte da concesionaria relacionado coa falta de socorrismo na piscina. Mesmo onte pola tarde, concretando, non había socorrista na piscina. Moitas grazas. Moitas gracias. Señora González. Boa tarde, noite a todos e a todos. Pois o meu rogo é para os concelleiros e concelleiras do Goberno, incluído o alcalde tamén, de que, por favor, actualicen por un tema de transparencia as axendas que levan desde fai tempo algunhas persoas sin actualizar. E creo que é importante por un tema de transparencia, xa do ano 2015 se viña facendo así, entonces, por favor, non deixen de facelo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Coto. O noso rogo é que arranxen a farola que está aquí detrás anclada na parede do Concello, que leva máis dun ano alumeando en modo candea. E despois tamén que arranxen o desnivel que existe onde está o ascensor e as escaleras da entrada do Concello. Moi ben, moitas gracias. Non hai máis rogos por parte do Grupo Popular, non? Non tomar a nota. Preguntas? Grupo Popular, algunha pregunta? Ninguna? Señora Feijóo. A miña pregunta é para o concelleiro de Urbanismo, creo. Fai pouco tempo debatíamos aquí neste mismo salón de plenos unha moción traída polo BNG na que se solicitaba, entre outras cousas, a regulación por parte do Concello das vivendas de uso turístico. Sendo coñecedores da existencia de unha vivenda de uso turístico no edificio Alomba, na rúa Coruxa número 13, que xa está en funcionamento, que ademais, tendo en conta de que esa rúa aínda está sin urbanizar e, ademais, na licencia de construcción este uso tampouco estaba contemplado, que a posición da maioría dos propietarios e propietarias do inmoble e, ademais, que dende o 3 de abril de 2025 se necesita a aprobación previa da comunidade de propietarios, a cual non se ten. A pregunta que lle trasladamos é si se comprobou por parte do departamento correspondiente o cumprimento da normativa vixente, que medidas vai adoptar ou adoptou o Concello ante a apertura deste negocio que non conta ca aprobación por parte da comunidade de propietarios. Moitas gracias, señor Fernández. Sí, fai unha pregunta, pero
previamente introduce outra en relación á regulación de vivendas de uso turístico. Ainda o día anteonte estuvimos o alcalde Maseu, que pasoume unha proposta de borrador de ordenanza de regulación das vivendas de uso turístico, que analizaremos xurídicamente para ver o alcance que pode ter. Despois, a pregunta que me fai respecto do edificio de Alomba, na calle Coruxa número 13, nela manifesta, así o me fixo, a pregunta por escrito para a contestación na sesión plenaria, na que manifesta que, sendo coñecedores dunha vivenda turística no edificio Coruxa número 13, decir que no edificio Coruxa número 13 non consta ninguna vivenda turística, nin no registro na Xunta, nin comunicación ao Concello. Moi ben, moitas gracias. Quero repreguntar? Sí, o que quero repreguntar é esa vivenda está en funcionamento, porque así lo quixeron saber os veciños e veciñas do mesmo edificio, e ademais está publicada en booking.com. Señor Fernández? Sí, pero non é unha vivenda de uso turístico. Moi ben, moitas gracias. Señora González? Boa tarde de novo. A miña pregunta, non sei se para o alcalde, para o Concelleiro de Urbanismo, Obras, é sobre a Nacional 550, sobre esa prevista humanización. Empecé a ver que empezaban a poñer farolas a altura de Muebles Compostela, farolas prácticamente da mesma altura das existentes. Entonces teño entendido, e se sabe, que as características das farolas para vías de humanización deben ter unha altura moderada, un doble brazo de luminaria orientada, tecnoloxía e, sobre todo, diseño urbano. Non sei se está previsto isto ou simplemente unha excepción das da primeira vía, ou se, ao final, en vez de ser unha humanización, vai a ser unha no humanización e simplemente vamos a asfaltar e poñer un único carril no Milladoiro. Señor Nieto, quere contestar? En canto ás farolas non son as previstas no proxecto, por iso se parou de colocalas. Tanto a empresa técnica como os directores de obra non están de acordo con ese tipo de luminarias. Xa se lle avisou a empresa que non son as que teñen que colocar e que teñen que cambialas. Por certo, vai levar bancos, vai levar árboles, vai levar macetas, vai levar plantas, etc. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín? A miña pregunta é tamén para o Concelleiro de Obras e é que, a vista da preocupación da veciñanza de Lapido, cando se vai arranxar esa ponte sobre a que eu xa roguei no mes de xullo. Moitas grazas. Pois próximamente vamos a aproveitar que estamos facendo unha actuación de alcantarillado, unha ampliación de alcantarillado precisamente en Lapido, cando se hormigón unha cousa vai se hormigar tamén a ponte. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa? Boa noite de novo. A miña pregunta vai tamén para o señor Nieto. A veciñanza de Castrigo indícanos que o estado das pistas que atravesan a aldea é, e cito, lamentable. Piden que se arranxe a maior brevidade, tendo en conta que son estradas por onde pasan vehículos de abondo. Vais a arranxar antes do inverno das previsibles choivas? Señor Nieto, quero contestar? Castrigo non. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas? Sí, a miña pregunta tamén é para Gustavo. Entón, queríalle preguntar sobre o parking que está enfrente á entrada da Telleira, que, como sabemos, ten un problema de encharcamento na entrada, e fixos unha pequena actuación ali agora. Eu quería saber se vostede considera que con esta actuación está solucionado o problema. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto? Fixos unha actuación para solucionar os adoquíns que estaban, se refira a iso, porque hai dous. Hai o grande, digamos, o que está alto ou o que está á dereita da telleira. Se é o que está alto, fixos un arranxo da entrada con formigón, porque os adoquíns co paso dos coches estabanse baixando. Moi ben, moitas gracias. Señor García? Aproveitando que comezou esta semana a etapa escolar, queríamos saber se xa se puxo en funcionamento a cociña central, concretamente se está a seguir o protocolo previsto, se a rede de comedores se está levando ali, e concretamente o tema das intolerancias. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Porto, quero contestar? Boa noite a todos e a todas e, por suposto, tamén benvida a Secretaria do Concello. Sí, efectivamente, comezou a funcionar a cociña central. O día 18 de agosto incorporouse o persoal de servizos xerais ás instalacións e fixose unha proba para o setembro lúdico de cociñado e esta semana xa está en funcionamento con normalidade. Por outra banda, preguntoume polas intolerancias. A cociña das intolerancias, como se dixo en consellos escolares pasados, está funcionando nas instalacións da Escola Infantil do Milladoiro de Travesía do Porto, aproveitando que tiñamos ali unhas boas instalacións para non deixalas en desuso.
A previsión é que se faga esa obra na cociña central para leválas ali, esas intolerancias, pero de momento non hai ningún proxecto, xa que acaba de arrancar aínda, polo de pronto, esta. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Se non hai máis preguntas, procedemos a dar por rematado este pleno. Boas noites e boa semana.